Un achegamento ao pensamento dende Galiza, que foi fundamentalmente sempre o eixo central de Aula Castelao de Filosofía, algo que non é tan común, aínda que nos pareza naturalizado, é bastante, eu creo que, atípico atopar reflexión filosófica e que se colla sempre como cerne fundamental Galiza, a situación de Galiza, e se teña esa óptica dende pensadores do mundo enteiro. Eu creo que algo que, bueno, eu tamén como fun parte, igual o magnifico, pero creo que non valoramos realmente esa capacidade de superar o cosmopaletismo no cal estamos inmersos moitísimas veces, non? Que sempre valorar o alleo, pero non facelo dende nos mesmos. Eu creo que aí sempre se puso moito fincapé e que foi un logro. Bueno, foi e é un logro. E tamén, especialmente Leda, por a dimensión cultural que sempre tivo o nacionalismo. Fai dous días tiña un debate con unha persoa, bueno, con unha persoa que me defendía, que, bueno, mira Cataluña, mira que estupendo, bueno, facéndose unha especie de todo o que hai fora sempre, sempre mellor conoso, e eu tentaba defender que, bueno, que as orixes e as fontes do nacionalismo galego son outras e que tamén hai unha fonte que ás veces deixamos que non vemos tanto ou que non poñemos tanto os focos sobre ela, pero que é tamén o nacionalismo dun corte cultural ou vencellado, digamos, as dimensións máis artísticas que vai dende a literatura, tamén as artes plásticas. Creo que aí, porque moitas veces o nacionalismo máis economicista, máis político, nestes momentos, ademais, de forte confrontación, non, nos permite ver pues, toda esa parte tan importante que está e estivo na nosa configuración da conciencia nacional. E creo que, bueno, que este achegamento ao arte tamén nos permitía pues, darlle esa cabida e valorarnos a nos mesmos na nosa propia configuración histórica. Sempre tentamos ver os demais como máis positivo ou decir, mira, como están facendo en outros lugares. E a miña nai sempre decía que en todas as castas que salvamos, pois cocen fabas, non? O cal, pois, nos temos as nosas propias. Pois a propia noción de cultura en si mesma é excesivamente contradictoria e difícil de abordar. De feito, neste momento, temos unha Consellería de Cultura que temos criticado, non? Por a súa forma de entender a cultura galega, pero temos Consellerías de Cultura en todos os concellos galegos que están facendo cultura, e ás veces seguramente os colectivos culturais de calquera dos eidos se preguntan, a cultura realmente necesita de expresións políticas para que sea un discurrir, ou realmente a cultura é algo que se fai fora de calquera tipo de administración e a cultura ten outros sitios onde nace e onde crece? Eu sei que esta é unha contradición que existe, que está aí, e que, bueno, e que dende logo que hoxe non a vamos a resolver ni moitísimo menos, pero que creo que é bo que apoñamos diante, porque o que nos atopamos, bueno, pues facía así algunhas relecturas para poder compartir esta tarde con vos a respecto da arte e o mercado, que si conseguimos unha certa democratización da cultura ou da arte, Mingos acaba de poñelo dende a súa perspectiva pues, máis marxista, como, bueno, iso en certa medida pois pues é falso, non existe tal democratización do feito cultural, pero tamén é certo que podría existir, decir, que o achegamento ao coñecemento cultural, o achegamento á arte, podría ser pleno neste momento pues, no planeta, é decir, os propios redes de comunicación o permitirían, pero o que vivimos non é esa lógica, non é que un dos desideratums clásicos das obras de arte, que era conseguir a universalidade, se conseguira a través da globalización. O que se consigue, bueno, é que uns determinados
iconos culturais sexan coñecidos ou sexan avalados por todo o mundo. Un exemplo, igual se me ose pensaba para o debate tan complexo e tamén tan complexo para a nosa organización, a Cidade da Cultura, decir que 5.000 escolares era propaganda, non, que aparecía hoxe nos xornais e tamén onte, 5.000 escolares de toda Galiza en 2 meses pasen pola Cidade da Cultura. Eso contribuye a crear cultura, realmente vai a contribuir a crear a cultura galega, supoñamos, xa utilizo este epígrafe sabendo que é tamén complexo, non, definir a cultura galega, vai a contribuir ou non, ou a cultura e o achegamento á arte desos escolares sería moitísimo máis intensa se coñeceran, pois, por exemplo, en cada localidade o traballo que están desenvolvendo, non sei, colectivos como Contravento, outros, ou colectivos de teatro, ou a xente que está facendo poesía. Cal sería realmente, non, o achegamento, a construción artística dese alumnado que van a ir alí, pois, como van ao cine ahora, non? Coas palomitas, bueno, non creo que as deixen entrar con elas, pero bueno, que van a ver así aquelo como quen ve eso, pois unha peli, como quen ve Avatar, pero realmente non van a sentir para en ningún momento a implicación co feito artístico, coa creación, coa expresividade, con chegar a poder implicarse nesa creación, non? Eu creo que vivimos esa falsa democracia do feito artístico.